Muy buenas noches, señoras y señores. Muchísimas gracias por estar acompañándonos un miércoles más aquí en El Toro por los Cuernos. Esta noche tenemos una noche, a ver, ¿cómo les digo yo? De fantasía, de realidad, de innovación, de industria, de cuentos, de magia. Fíjense qué noche más bonita tenemos hoy. Tenemos con nosotros a Chelo Loureiro. Chelo Loureiro, buenas noches. Hola, buenas noches. Chelo Loureiro es productor audiovisual, pero eso de productor audiovisual es nada, como una especie de gotita en un océano. Ahora te dedicas precisamente a eso, a la producción audiovisual. Desde ahí ya, que me parece mentira, pero desde ahí ya más de 10 años, 12, 13 años, sí. Y con un éxito extraordinario. Bueno, depende de cómo se mide el éxito. Bueno, pues se mide y yo les voy a contar cómo se mide. Se mide porque si en Ferrol en este momento, en los Goya, los grandes premios de la cinematografía española, ¿no?, tenemos pues a gente, ya la conocen ustedes, a Mabel Rivera, tenemos a Javier Gutiérrez, como los grandes fantásticos actores que son ferrolanos, son nuestros, son de casa. Bueno, pues en la sección precisamente de los audiovisuales, de los, tenemos a Chelo Loureiro. Chelo está nominada para ¿cuántos Goyas? ¿Cuántas veces? Pero lo de los Goyas es una broma, ¿eh? Porque tienes cientos de premios que me vas a hacer el favor de contar tú cuáles son. No, porque a mí no, se me pierde. No, hay premios internacionales. Lo que pasa que, bueno, no mundo, cada mundo complejo, ¿no? Y solamente los que nos dedicamos a ese mundo, pues podemos conocer y valorar. Evidentemente, los Goya son los premios más importantes del cine español. En Galicia tenemos los Mestre Mateo, que son también los más importantes del cine galego. Y fuera de España, pues tenemos muchísimos festivales internacionales con mucho prestigio, ¿no? Y sí, a verdade é que teño a sorte de que non eu, a xente coa que traballo, a xente que fai as películas, xente moi boa, porque hai moitísimo talento, iso que temos en España e en Galicia, e que son capaces de acadar esos premios internacionales que vamos recollendo e que nos permiten seguir traballando. Pero o éxito, claro, moita xente o éxito valora desde o punto de vista económico, entón aí teño que decir que non teño éxito, que económicamente as miñas películas non fan, o seña, ahora, por exemplo, eu son moi amiga de Enma Lustres, de Vaca Films, que é unha productora, Enma e Borja son magníficos, que están producindo un tipo de cine comercial, que son thrillers, que ahora mesmo, por exemplo, 100 anos de perdón, a última película, acaba de ser a película máis taquillera do cine español, polo de agora, deste ano, do 2016, é a que está a cabeza, e é unha productora da Coruña, a que acaba de facer tamén El Desconocido, donde tamén traballaba Javi Gutiérrez, que, por certo, teño que decir que Javi Gutiérrez tedes que ver a película de Icíar Bollaín, El Olivo, que se estreará pronto xa, e que fai un papel fantástico, porque é un pedazo de actor, Javier, un pedazo de actor impresionante, e tedes que velo nesa película maravillosa de Icíar, El Olivo. Bueno, eso é un lapsus, pero bueno, sí, que hai que promocionar o que é noso, que tamén a mí me interesa moito que os valores de Ferrol, Mabel Gutiérrez, unha actriz como a Copa dun Pino, non? Entón, bueno, pois eu o que pasa é que me decidín facer un cine non comercial, do que se identifica como cine comercial, sino un cine máis de autor, ademais un cine de animación, o cine de animación que funciona económicamente, o cine familiar, o cine para un público a partir de 7 anos, que é o que se considera xa para toda a familia, e eu fago un cine que é como un nicho de mercado, ou para nenos máis pequenos de 7 anos, que son os que a min tamén me preocupa moito, os que se inician no mundo do cine e poder ofrecer para eles unhas historias que desde o punto de vista da propia historia, como desde o punto de vista da música ou do deseño gráfico, non, dos personaxes, que lle transmitan desde logo valores e que axuden a educar a sensibilidade desos nenos. Entón, iso é o que me preocupa. E, claro, é un cine, un nicho de mercado, porque nenos pequenos non é igual que, o sea, unha película concebida para nenos entre 2 e 6 anos, como son As Tropas de Trapo, pois claro, os nenos de 8 ou 10, a mellor se aburren e non, claro, van. Entón, no, pois, é moi complicado, é, sí, moi complicado.
Pero para eso temos a Lola Becaría, que fixo unos guiones magníficos, outra ferrolá, desde logo, fantástica, unha escritora fantástica, e guionista, non? Que fixo os guiones da tropa de trapo no país onde sempre brilla o sol. Claro, porque aquí tenemos a Chelo con su productora Abanico. Claro. Que es Abanico. E logo tenemos la tropa de trapo, que es un pouco el buque insignia de... Bueno, insignia porque foron dúas películas. E la tropa de trapo en el país del arcoíris. Sí. Y la tropa de trapo en el país donde nunca se... Donde siempre brilla el sol. Donde siempre brilla el sol. Yo cuando oigo esto pienso en Ferrol, fíjense ustedes. Y digo yo, seguro que Chelo se inspiró por aquí, porque también tienes, ¿verdad? Otro, que es el gigante, que también estaba inspirado en la ría o algo de esto. Partía, pero estos tropa de trapo, guión de Lola Becaría. Lola Becaría, sí. Y estos son estos... Estos son los personajes. Maravillosos personajes, porque yo le iba a llevar muñequitos, pero no me atrevo. Estos son los personajes. Bueno, son los protagonistas. Son los protagonistas. A vaca Mumu, o canciño Alfred, a xirafa Rita, o paxaro Talalo e a porquiña Olga. Entón, son cachorros de animais, lóxicamente, porque son, de alguna maneira, para que os nenos pequenos se identifiquen con... con xente da súa idade, digamos, son cachorros e que viven aventuras. Son as aventuras brancas, onde hai bos e onde hai malos, pero os malvados non son tan malvados, non lles dan medo, e sobre todo, pois, o que tratan de transmitirlle os valores como a solidaridade, o cuidar o medio ambiente, en fin, valores moi positivos para que desde moi pequenos os aprendan, non? Por isto tienes... las nominaciones a los Goya. Sí. Por los primeros y por los últimos, que son cuatro nominaciones, ¿no? Bueno, por cada película, sí, cinco en total, pero por esta es una nominación por cada película. O que pasa que efectivamente ganar un Goya es muy complicado, sobre todo muy bueno, a mí ya hay que pensar que ser nominado ya es muy complicado porque competimos, claro, son películas de toda España, son cada año se producen en España alrededor de 170 películas y se nominan cuatro, ¿no? Entonces no es fácil. Después hai que pensar que os académicos lóxicamente funcionamos un pouco como lobby tamén, por exemplo, cataláns e madrileños son os que, donde se concentran o maior número de académicos. En Galicia creo que somos entre 12 e 15 académicos nada máis, entón, ainda que eu vote a todas as películas galegas, pois claro, son 12 entre 1.300 académicos que somos, non? É moi complicado atopar, o sea, que realmente eso sí que hai que decir, que si conseguimos a nominación é porque a xente valora a película, non é porque haxa lobby, porque non o temos. Non podes, claro, efectivamente. Entón, eso que a mí tamén me enche de satisfacción. Pero isto é hasta ahora isto, logo tienes unos proyectos aquí, pero tienes un inicio. Sí. Y el inicio é este. O inicio de Profundis. El inicio de Profundis. De Profundis, cuéntanos... De Profundis é unha película de Miguel Anxo Prado, que Miguel Anxo Prado, como sabes, é o noso autor de cómic de máis reconhecida trayectoria internacional. Miguel é un debuxante magnífico, magnífico, os seus cómics se venden en máis de 30 idiomas en todo o mundo, el traballou con Steven Spielberg en Men in Black, o seña que é un home con unha trayectoria reconhecida. E el tiña unha idea de unha película moi lírica que nunca pensou que se pudera facer porque efectivamente é unha película sin diálogo, solamente música, e é unha historia maravillosa, unha metáfora maravillosa, non? É unha parella que vive nunha casa no medio do océano, como as imágenes que podedes estar vendo agora, e que ela é violonchelista, cada tarde sale a tocar unhas melodías maravillosas que escoitan ben en todas as baleas e todos os cetáceos do océano se acercan a escoitala. E ele sai cada tarde, ele é pintor, e encantaría construir un barco co que navegar os océanos todos, e sale cada tarde a pescar con unhos mariñeiros que o levan na barca e ele debuxa os peixes que os mariñeiros pescan, non? E nunha tarde, con unha noite, con un gran temporal, o barco pesqueiro afunde e este pintor afunde no barco. E a partir de aí empeza a súa travesía no fondo do mar, que sabes que para o mundo dos mariñeiros o fondo do mar é como o ceo tamén, e entón empezan a suceder, empeza a vivir unha historia maravillosa no fondo do mar, non? Estas maravillas, ¿dónde se pueden conseguir? Bueno, pues conseguimos estrear, pero claro, se estrean... ¿Dónde se vende, Chelo, esto? ¿Dónde la gente lo puede comprar?
Porque ahora mismo tú me estás diciendo de Profundis y digo yo, bueno, yo salgo de aquí y voy a verlo. Pues mira, ainda dieron de Profundis, ya pasaron por la televisión de Galicia, ainda hay muy poco, y por la televisión española, porque claro, ¿cómo financiamos? Que otra parte, ¿qué fai un productor? Pues tratar de financiar as súas películas vendéndoas a televisión, ¿no? Eu consigo vender as miñas películas a televisión española, a televisión de Galicia, y claro, esas pasan. Entonces, nas televisión se pasan, pero tamén pues, na FNAC, no Corte Inglés ou nas tendas de vídeos, e por favor, se si non están, reclamadeos que os poñan, porque claro, a ver, que quero comprar este... Como non me la tienes usted, ¿no? Cameo é a distribuidora, aparte que é unha... O vídeo este de Profundis é unha edición preciosísima que hicimos, que a min é o que me gusta moito, non? Cuidar cada... Cuidar cada detalle. Sí, cuidar, non? Entón, nos, por exemplo, para o vídeo de Profundis, o que fixemos foi reproducir na caixa as libretas nas que Miguel Anxo sempre anda cunhas libretas que toma nota, que dibuixa, va facendo os bocetos, tal, non? Entón, nos fixemos unha exposición con todos os materiales. É moi curioso porque, por exemplo, de Profundis empezou nun mantel de un restaurante. O primeiro debuxo saí dun mantel dun restaurante, non? Que estábamos... todos os debuxantes que eu coñezo, todos pasan a vida debuxando, e debuxan donde teñen. E se estamos comendo, no, e o mantel de papel, debuxan nun... Oye, Chelo, e esa maravilla que yo de repente veo, que sí. Los que no tenemos ni idea de dibujar, pero los que dibujan, que de repente empiezan por una ceja, sí, eso es maravilloso, claro. Y dices tú, ¿cómo puede salir? Y esa ceja, sale, ¿verdad? Claro, sale, es una maravilla. Claro. O sea, empezó en un mantel. Pues empezó en un mantel, ¿no? Y tenés que ver a Miguel Anxo. Miguel Anxo realmente, a ver si consigo sacar esto de aquí, que está como un poco novo y non parece que está como pegado, pero bueno, conseguiremos. Si tarde o temprano, yo... Ya está, aquí está, bueno... que estaba mal. Bueno, pues estas son as libretas, as típicas libretas de que el fai e que bueno, aquí está a casa no medio do mar de Profundis, onde viven esta parella de enamorados, coas baleas que a rodean, e ademais veñen dous discos, un coa película e outro con todos os extras, que son, bueno, todo o que fuimos rodando mentre se facía a película. Moi interesante, eu vos la recomendo. E esta é a tua primeira película? Esta foi a primeira película que ninguén apostaba por ela, porque estades tolos, pero que realmente conseguimos financiarla, conseguimos que se estreara e conseguimos que tamén fixera un periplo de festivales maravilloso e bueno... Pois, a partir de aí, pois foi unha... E isto te enamora ya definitivamente. Sí, claro, o sea, bueno, xa... Se entusiasmaba este mundo, entras sobre en todo, esto... Sobre todo tamén me entusiasma por unha razón, non? Porque, por exemplo, unha das cousas, a primeira sorpresa foi creer que esta película era para adultos, non? Porque, claro, era unha historia chea de metáforos, como te decía, unha historia que non é que un neno non poida ver, pero sí que entendíamos que ao mellor pois, non iba a entender o que estábamos contando e que, ademais, non ten diálogo, os diálogos e a propia música e que a mellor pois, se aburría, non era capaz de aguantar 75 minutos. Bueno, craso horror. Eu, cando estreamos no ano 2006, xusto agora, bueno, este ano son 10 anos desta primeira película, non? Fíxate, foron 4 anos para producila, polo tanto, 14 anos xa hai que me dedico a isto. Foi... verdadeiramente increíble ver como os nenos, pero nenos, eu teño ido a Madrid a presentar a un colexio de nenos de 3 a 6 anos e funcionar esta película. Fíjate, increíble. Que te parece que a lo mejor, era, porque bueno, niños infinitamente máis profundo de lo que nosotros totalmente, creemos. Totalmente, e cando empezaba a película eran todos como poliños pequenos, pio, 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 non paraban de falar, hasta que pouco a pouco se van quedando hipnotizados coa historia e coas imaxes, que son dunha beleza de verdade increíble, e se quedan ali. E bueno, e despois a cantidade de preguntas que me fixeron da película, o remate, vamos, interpretaban todo como eles interpretan, era maravilloso, pero a min, vamos, por eso che digo que disfruto tanto, que sempre digo que os meus gollas realmente son eses, ¿no? Ver como a xente, o público, como a recibe e que ven a recibir. ¿Cuál es la siguiente?
La flor. Bueno, la flor más grande del mundo. La flor más grande del mundo. Yo tuve la suerte de estar en la presentación en el Jofre, en el Teatro Jofre con Saramago. Claro. Sí. Que vino aquí Saramago porque es un texto de Saramago. Con José Saramago y con Emilio Aragón, que fue quien dirigió. Aragón, porque es lo que vos decías, para mí a música, por ejemplo, con De Profundis, fixemos una estrella en el Palacio de la Ópera. Con todo, o sea, na música traballaron máis de 100 músicos interpretando, máis de 60 nenos cos coros. A estreia foi no Teatro da, no Palacio da Ópera da Coruña coa Orquestra Sinfónica de 100 músicas e co 60 nenos do coro cantábile interpretando os coros e foi absolutamente maravilloso. 3.000 persoas pasaron por ali. Entón, bueno, pues te podes imaginar, non? E con a flor, o compositor foi Emilio Aragón e foi quen eu trouxen a orquestra tamén a que a dirixiu en directo mentras despois se pasou a cortametraxe, non? A película. E Emilio Aragón veu dirixir na hemeroteca, están por aí as fotos, non? E recordo que ademais foi moi bonito porque, claro, é unha curta, dura menos que unha longa metraxe e cando rematou a xente aplaudía e enfocaron a José Saramago e José dixo, por favor, poñede outra vez, non? Sí, sí. E se repetiu. E é porque eu recordo cando eu lle pedín a José se me cedía os dereitos para, sabedes, a flor máis grande do mundo é o único conto que José escribiu para nenos e ademais el comeza a historia dicindo que el nunca escribiu unha historia para nenos e que non sabe escribir historias para nenos, non? Pero que empeza a desgranar a historia e remata dicindo o gallo a ti que me lees, algún día podas contar esta historia pero moito máis bonita. Claro, eu lle dixen a José, eu non osaría nunca escribamos, non me atrevería nunca a escribir esa historia máis bonita que vostede, non? O que sí me atrevo é a poñerlle imaxes, non? Si nos permite. E bueno, el quedou así un pouco sorprendido e dixo, bueno, vale, é un tipo xenerosísimo e Pilar, sobre todo, a muller de José, que é unha Pilar del Río, unha muller fantástica, fantástica, a fan número un de... Ela ahora está dirixindo a Fundación José Saramago en Portugal e me compra cada ano un montón de DVDs que vende, se vende na Fundación e que ten proxetando permanentemente, porque eu recordo cando rematamos de facer a película e a pasamos entre o equipo, non? E claro, estaba José e estaba Emilio. José e Emilio choraron, os dous choraron. E quedaron absolutamente dicendo, como é posible que medrara tanto, non? E para eles era como se a historia de repente medrara todavía máis. Pero eu te pregunto, Chelo, tú conseguiste algo moi difícil. Saramago é un hombre, un escritor moi duro, moi hermético. E tú le diste... la ternura de Saramago sale precisamente, aflora en el corto maravilloso ese de la bueno, esa ternura, porque él es muy duro en su escritura. Claro, él é moi crítico coa sociedade, que cal non quere decir que seña duro. Que seña pasa aquel, que, como decía Saint-Exupéry en El Principito, a León Bert cuando era niño. El Saramago niño, el hombre, el niño dentro del hombre que nunca termina de morir. Sí, claro, claro. Hombre, creo que todos levamos un neno dentro, non un neno, unha nena dentro. E él, lóxicamente, aínda que pode ser moi duro, sobre todo co poder, co capital, pero, sin embargo, era un home dunha humanidade impresionante, non? Impresionante. Entón, pois, bueno, pois... é unha sorte, desde logo, por eso digo que eu teño moitísima sorte na vida. Saramago, bueno, todo isto, todo lo que implica que nos estás contando, todo lo que cuesta en cuestión de coordinar un equipo, porque tú eres unha gran coordinadora de equipos. Sí, sí, eu creo que sí, que eso sí. Mira, yo te conocí, nos conocimos cuando estabas dirigiendo tus Argadelos, y luego me dices que fundaste el Diario de Ferrol, o sea, pues son equipos, y de repente, de todas estas cosas, apareces aquí con tu empresa. Claro. Abano, o Diario de Ferrol, que foi unha verdade que cando se montou o Diario de Ferrol, 50 persoas, tivemos que contratar un proxecto que en inicio iba a ser moito máis pequeno e que loitamos
invitamos Germán Castro para que fose de verdade un xornal, unha cabeceira local, e foi tamén unha etapa maravillosa que hoxe está pasando por un momento moi duro, vale, que é triste, moi triste. Oye, que era nuestro periódico, sí, era el periódico, sí, de la ciudad. Sí. Es que el perder eso, sí, es verdaderamente perder, pues, parte de nuestra identidad. Que, creo que ahí se teña que volcar tamén o empresariado de Ferrol para exixir que eso non morra, porque é unha pena. E creo que non debemos permitir que porque el diario de papel se ha cerrado. En este momento funciona como digital, ¿no? Pois, a verdade é que... Non lo sei. Non sei se, vamos, se eso é es unha noticia de última hora. Pero tú lo hiciste, lo pusiste, erais 50, sí, personas trabajando. 50 personas trabajando. Era un proyecto fantástico. ¿Cuánto tiempo duró? Mucho tiempo. Sí, sí, claro, porque eu marchei do diario no ano 2002, pero xa estaba funcionando a pleno rendimento. Estiven 3 anos, eu quedara en estar 5, o sea, me comprometera a estar 5 anos, porque fixéramos un plan de empresa que para que empezase a dar beneficio en 5 anos, e cando en 3 anos estaba dando beneficio, co cal eu dixen que me baixaba xa dese barco, xa funcionaba perfectamente, e eu quería... O sea, tú nos vas dejando un funcionamento, funciona, e logo te vas, sí, a buscar outro, sí, que te interese, bueno, ¿no? Non, vamos a ver, a mí creo que o que me gusta... Ao final, é iniciar proxectos que funcionen, non? Pero cando xa funcionan, quizáis me aburro un pouco, non? Xa é repetitivo o traballo, xa está funcionando, todo está en orden, e a parte inicial sempre é unha parte moi creativa, de moitísima, que hai que botarlle moitísimo empuxe as cousas, e aí é onde me vexo, non? Por eso que a mellor en este traballo, que xa é no que máis anos levo, creo que precisamente porque cada película é unha empresa. Claro. Claro, diferente. Es distinta. Completamente. Pero, por ejemplo, tú tienes Abano, que es tu empresa, que es abanico. Claro, sí. Y aquí tenemos todos los abanicos del mundo. Sí. Lo tienes en Ferrol. Tu empresa está en Ferrol. Pero sí, tú estás por el mundo entero. Claro. Porque tú, por ejemplo, tú me dices, necesitamos 50 músicos, necesitamos... Bueno, primero partimos, sí, del escritor. Cuéntanos un poco el proceso, ¿cómo es esto? Bueno. O sea, tú primero te encuentras con una historia que te gusta... Sí, moitas veces, por exemplo, no caso da tropa, o que me encontrei foi cos personaxes, un diseñador que fixo uns personaxes que a mí me cautivaron e dixen, a estes personaxes hai que buscarlle unha historia. E entón foi cando falei con Lola e lle dixen, Lola, vamos a escribir unha historia para nenos, aparte para nenos pequenos, non? Porque é para os que non se escriben películas, ou seña, todas as películas comenzan, vamos, son para públicos a partir de 7 anos, porque é donde poden tamén entreter aos pais, digamos, a todos os... en eso Pixar, por exemplo, son os magos facendo historias que teñen moitos niveis de lectura, moi ben entramados para que un neno a vexa encantado e o seu pai e o seu avó tamén a vexan encantados, non? Pero claro, se ti baixas o nivel para que unha historia poida cautivar a un neno de 2 anos, é moito máis difícil. Claro, pero difícil, a mí me parecía... importante, porque eu manifesto, repito, que Disney aportou a historia do mundo da animación moitísimo, pero aportou algo que a xente, ahora que me dixeron outro día que se estaba estudiando por fin nas universidades, que é moi interesante, que as historias de Disney aos nenos pequenos lles dan medo, porque Disney o primeiro que fai no minuto 1 é cargarse a la mamá ou al papá. Fixadevos, todas as películas de Disney, todos sí, se quedan sin papá ou mamá. Empezando por la mamá de Bambi. De Bambi, de todos, todo, de Dumbo, Dumbo. De bueno, incluso cando empezou Pixar tamén, o Buscando a Nemo, tal, o seña, El Rey León, me da igual, buscade xa os clásicos, o sea, a Cenicienta, Blancanieves. Claro, e eso, que a un neno de 7 anos é capaz de discernir que o que pasa na pantalla non é... real, digamos, un neno menor de 7 anos non interpreta o que pasa na pantalla o asume como propio e de repente encontra un neno que lle morre a nai ou un protagonista e automáticamente ele se identifica e se queda agarrado a... Sí, es que se queda angustia. Pero se angustia. E claro, ese neno non se levanta do asento hasta que ve toda a película, pero eu sempre digo que iso é trampa. É amarrar aos nenos, pero polo medo, polo punto de vista, lles das na línea de flotación, non? Entón, claro, o que hai é que contarles unhas historias que non os deixes, o sea, que os cautives pola sensibilidade da historia, polo bonito, pola emoción, pola magia, pero non polo lado do medo. E iso foi o que fixo Lola fantásticamente, non? Con os guións para as tropas. O sea, tienes el personaje, hablas, claro, con el, claro, autor, sí, y entonces te montan, claro, la historia. ¿Y entonces? Y después entonces también busco a un compositor que faga banda sonora. Porque la música es
Es fundamental. Absolutamente fundamental. Entonces, no caso de Atropa de Trapo no país onde se entreulle o sol, foi Celtia Montes, que, por exemplo, é das pouquísimas compositoras de cine que hai, é galega, vive en Los Ángeles prácticamente, moitísimo, e, bueno, de feito, coa banda sonora da película, gañamos un montón de premios internacionales en Estados Unidos, a mellor música, ou seña que tamén, ou seña, hai premios a banda sonora das películas, e Celtia gañou moitísimos premios de... coa música da banda sonora, non? E despois, claro, unha orquestra sinfónica, eu sempre meto orquestra sinfónica para gravar, non hai, se pode gravar a música por ordenador, non, eu intento que señan sempre, claro, costa moito máis, e a partir de aí o que buscas é, pois, bueno, tamén o director, Alex Coles, sí. É o director, e buscas todo o equipo de animación. E logo é un equipo de animación. Sí. Y eso lo tienes, no, en Galicia no lo tienes. Sí, vamos o a ver. Sí, o en Ferrol no lo tienes. No, eu a veces monto equipos, o sea, o que ten agora mismo todas as por exemplo, para a película de Saramago, se fixo toda en Ferrol, montamos en un piso, porque en este, o sea, este é unha mezcla de tres técnicas, 2D, 3D e stop motion, non? Entón, toda stop motion, que a stop motion é unha técnica que ti hai que os personaxes son en volumen, normalmente se chama técnica da plastilina, que se modelan sí. en plastilina, e cada segundo de animación, para que te fagas unha idea, tes que facer 24 fotografías. Claro, entón, claro, en un día podes animar 3 segundos, imagínate, 4 segundos por día de animación. Claro. Es que es un trabajo, que laboriosísimo. Cuando tú lo ves en la pantalla dices, bueno, sí. pero detrás es sí. impresionante. Impresionante, sí. Pero bueno, pois montamos un piso na Praza Ultramar, en donde estaban todos os animadores, xemos animadores, porque tío que tese que buscar, eu intento buscar de cada técnica a xente que mellor poida claro. defendelos, máis artistas. Teñen que ser artistas tamén os que modelen, non? E bueno, pois veu xente de Ferrol, xente de Cataluña, xente de Valencia, e ali, no piso... E quanto tempo estuvisteis? Un ano para facer unha curtametraxe de 10 minutos, sí. Es que es impresionante, claro, o sea, claro. un corto de 10 minutos, é para que trabajo sabes, de un año. Un año. ¿Y esto cómo lo financias? ¿Quién te lo financia? Porque tiene luego la bueno, clave. Bueno, pues hay as famosas apoios públicos, do que sempre se fala, es que el cine está subvencionado, claro, o cine, a subvención que pode supoñer, imagínate, para un corto, que este cortometraxe costou en torno a 150.000 euros, naquel momento hai 10 anos, 150.000 euros, eu creo que a axuda pública que tiven foron 15.000 ou algo así, o sea, un 10%, ¿no? O Concello de Ferrol tamén me aportou axuda sí. E despois eu levanto esponsorización por donde poido. Es busco. Dificilísimo. Sí, non é fácil, por eso non podo estar en Ferrol, teño que sair. Por eso estás constantemente fuera, constantemente. Bueno, pillarte, pero al lazo, sí, porque aquí claro. te hemos cogido, pero vamos, aquí te pillo y aquí claro. te mato. Porque pasado mañana es la entrega de los premios estos, de los premios... De los Mestre Mateo. De los Mestre Mateo, que además... queréis que sea, pero vamos, ríete tú de Hollywood, porque lo vas a no. montar en el Palacio de la Ópera en La Coruña, sí, pero con alfombra roja, ah, claro, traje siempre. Largo, señores bueno, de smoking, y aquí todo el mundo que se ponga bueno, en condiciones. Digamos, a festa do cine galego, igual que os Goya, e a festa do cine español, e intentamos que teñan esa... É un pouco, hai quen está en contra e quen di que non merece a pena. Eu creo que, non sei, para todos, eu creo que non está mal que para igual que para unha boda, para un acto importante, pois a xente se ponga as súas mellores galas, pois creo que para a festa anual do cine, pois intentamos que tamén nos poñamos todos as mellores galas. Sobre todo porque creo que a xente ten que entender que detrás de isto, igual que detrás das Goya, se move moitísimo diñeiro, se move moitísimos postos de traballo de todas as industrias. O cine é o escaparate de un país. E que non o entenda, o político que non o entenda e que loiten contra o cine, están loitando contra unha industria que non... Seña, Hollywood é a segunda industria de Estados Unidos. A primeira é a industria armamentística e a segunda é a industria do cine. E invisten millóns e millóns, vamos, é a industria máis apoiada pola administración, porque Hollywood nos vendeu a través do seu cine
todo o país. A Coca-Cola, os vaqueros, Nueva York. Nueva York é a cidade do mundo máis visitada, porque é a cidade que máis sale en ningún, do mundo en todas as películas, en millóns de películas, en miles de películas aparece New York, ¿no? Pero esta idea tan estupenda que me estás dicendo tú, que estás ponendo encima da mesa, non se tiene. Claro, pero eso é, quizáis, a culpa é nosa, que non os soubemos vender, pero é así. O seña, detrás de unha alfombra vermella hai diseños de... Eu sempre levo diseños de, lóxicamente, de modistos de Galicia, de, sí, de diseñadores galegos. Eu levo moda galega. Por qué? Pois porque facemos fotocol e se alguén me pregunta, pois eu digo, eu vou vestida de Charoa, vou vestida de Adolfo Domínguez ou de, en fin, de calquera diseñador galego. E eses traxes moitas veces son prestados, nin siquiera son nosos, porque eles son os primeiros que lles interesa. Non que o poña eu, probablemente, porque ao fin e cabo non son unha celebrity, pero si as actrices, os actores. E es potenciar e poner ese escaparate de su moda en ese momento. Igual que, fíxate en Hollywood, en todo sale desde as xoias, que xoias levan, que bueno, os traxes, por suposto, os peinados, os tal, en fin, todo. Todo detrás hai moito, moito carto, moita xente que vive deso. E nós, pois, bueno, pois intentamos facer, dado que temos unha moda galega que, desde logo, tamén é moi representativa. Eu creo que ninguén, alguén coñece a moda de Aragón, pois seguramente non, pero a moda galega é coñecida en toda España e por algo, non? Igual que o cine galego, o seña, desde logo, podedes estar seguros que dentro da industria do cine, despois de Madrid, que é onde se concentra o 80% da cinematografía española, porque Madrid, eu teño que estar viaxando a Madrid como mínimo dúas veces ao mes, se quero sacar unha producción adiante, e Cataluña ten moitísima forza. Pero a terceira forza é Galicia. Fíxate que Galicia somos o 15% da poboación española, somos 2 millóns e pico, e temos os mellores, bueno, e de feito fora de Galicia, bueno, está, por exemplo, a nivel de televisión, Bambú son dous galegos que son os que están facendo gran reserva, gran hotel, como se chama esta dos grandes almacenes, esta serie. Bueno, eu que vexo pouquísima televisión, non teño tempo a ver televisión, pero bueno, me saíra. Entón, son dous rapaces galegos, unha parella de galegos que se foron a Madrid e están Guante Blanco, ou Guante, como se chama? Bueno, en fin, un montón de series que fixeron e que siguen aí e que agora están xa facendo para Netflix. O seña, son impresionante. Zaza Ceballos, que é unha productora de Santiago, que acaba de facer un documental sobre Ferrol, o milagre de Ferrol. Fantástico. Pois Zaza Ceballos está xa en Madrid tamén facendo, montando unha serie con unha televisión nacional. O seña, de verdade que xa nos tratan de vostede, por fin, aos galegos. Me vas a perdonar un segundo. Vamos a publicidade e volvemos. Veña.